Bueno, seguimos no Land Rover en directo, 10:22 minutos. Eu sempre ando mal, sempre ando adiantado ou non sei que. Porque eu teño as 10:21 Vale. e son as 10:18. Sí. Ando adiantado 2 minutos, Sí. 10:18. E se pasa unha cousa moi bonita co público, Sí, unha chulada. Porque normalmente aquí non se sabe quen é o invitado. No, pero hai parte do público que sí. Claro, porque aquí cantos veciños hai de invitado? 40 e algo, me dixen. 40 e pico veciños. Sí, sí, sí. A ver, que Viñeron levanten a man autobús. quen son ou foron veciños. Mira aí. Guau. E usted? Que xa non sodes veciños ahora, no? Ahora vive noutro sitio, no? Vaya fenómeno, no? Vos que non conoce personalmente? Todo, sí. É vos chaval de misa? É bastante... No, de misa non é Non é moi. misero, Fai non como me- a min, non me fai parecía de no, misa, no, non me parecía. De misa. Canto tempo estuvo ali? Pois, cantos anos? Eu con el 7 anos. No, pero viviu Sí, 7 anos ali. Si, na taberna, non a taberna cantábamos. Ah, sí? Si, no peso. Es un sol. É un amor. Es un non sei, amor. unha persoa que transmite... Sí. Que sí. transmite amor. Sí. Estaba buscando outra palabra, pero para que? Es único. E é único, Sí, es único. E a... Sí, que verdad. Solo porque choro. Choro por él. Entendo que todos hai tempo que non o vedes en persona ou non? Ou estuvo por ali polo pueblo? Estuvo de vez en cando, non? En Pontevedra, Actuou en Pontevedra, sí. Sí. No ten É que desto que falas tú de que é un amor, o primeiro que lle quero preguntar é como fai, porque eu sempre que o vexo, non o vi moitas veces, pero as poucas veces que o vin, sempre o vin feliz, sorrindo e contento. Muy humilde. Sí que é humilde, e agora é grande, eh? Sí, y sigo humilde. Quero dicir, empezou sendo un artista pequeno, tal, Sí. pero agora no panorama español é un artista Sí, dos grandes, eh? sí, sí, sí. Parece vos ben que antes de que entre saluda a Patricia Pérez que teme que dar un tratamento para o pelo? Sí. Aplauso para Patricia Pérez. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no Que tal, Patricia, como estás? Moi ben, moi ben, moi ben. Fixo bon día hoxe, Moi bo día. Aquí lle quita- 30 grados en Vigo. En Vigo, eh? Sí, sí, sí. Pois na Coruña tamén fixo 30, eh? 30 tamén. Eu estuve na Coruña ali cobrando Carai. os pisos que tiña alquilados. Ah, Y- sabías todo onde E estaban. había, no, todo. en serio, había 30 grados na Coruña, eh? Sí, sí, sí. O sea, non me ia chuleando de Vigo tampouco. Que non. A ver, eu chuleo de Vigo con todo, me entendes? Faz ben. Home, claro. Dicho invitado, Sí, pero, e conocíalo? non. Buah. Pero sei quen é moi bo. E é guapo, eh? Sí, é Moi guapo. guapo. É un home moi atractivo, sí. Ten un look chulo. É unha mirada Sí, bonita. Sí. Antes deso, tú vai entrar agora. A ver. Mira, pasounos a semana pasada, Que che estuve aquí pasou? Raimundo Amador, Sí. grandísimo guitarrista, É verdad. e estuvemos falamos de tantas cousas, que houve un momento que me fixei no seu pelo, Sí. porque eu gustame moito todo o tema de pelo, gustame. Gustache. Por Disfruta. que te ríes, Mona? ¿Qué? ¿Es verdad? Te No, pasaste. todo o tema de pelo. Pasaste. E o que é sin pelo tamén me gusta, eh? É dicir, Tamén, pois, tamén. Bueno, claro, sí, gustache. Por lo que sea, Sí. por lo que sea. E mira, estábamos falando de pelo con Raimundo Amador, mira. Es un pelo bueno, ¿eh? ¿Con qué lavas? Filbit. No, ese de los piojos, ¿no? No, yo me lavaba con uno que se llama Sunsi, pero como un día no había Sunsi, dice, no tiene champú. Y yo vi flota de esto Del baño. Y me lo lavé. Detergente. Flota. Flota. Ah, es verdad. Es un detergente. Lavó É o verdad. pelo con detergente. Así que doulle, claro. No, este non ven, este é moi bon pelo, eh? Un pouquiño fosco, ¿no? Teno desorientado. Porque Bueno. Cantidades Claro, porque- sí, sí. Raimundo, pero... Oye, que moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben. Pero ti que... teño varias cuestións sobre o pelo, porque tú sei que entendes A ver. moito disto. O pelo É que non sei, hai que lavalo todos os días. Non, en principio non, pero... Bien. Claro, pero depende. No, quer dicir, en lavalo con principio produto, non. no, Non, en con auga. principio non, con agua. E con produto, depende o folículo, se tes un cuero cabelludo máis tendente a grasa, pois o mellor sí. Os que temos moi rizo. O que sea, que temos tedes moi rizo, pois mellor non todos os días, porque así o rizo colle, sabes, máis corpo. E outra cousa, nos hoteles vos creedes que é distinto o que pon gel do que pon champú? Vale. Home, Na vida. debería de Ven un ser, tipo ali e Roberto. rellena no No, mismo. no, no. Bueno. No. No.
Sí ou Non. Xa é o mesmo. Credes iso? Non. Non, É que o a mesmo. xente é profesional, Roberto, por favor. Pero que hai de malo en lavar o pelo co xel? Bueno, depende... É xabón igual. Sí, eso é verdade. Eu lávame o pelo con xabón, pero a cuestión que Que ti xabón? planteases... Eu? Xabón... Non xabón, Largato. pois... Ás veces. Dicían Porque que era moi como bo, a miña aboa lavábase con xabón lagarto, eu digo... Non digas marca, di largato. Ah, largato, Largato. perdón, claro. Así sí. nadie sabe. Largato. Gracias. Sí, sí, sí. Era bon ese xabón o qué? Queda moi duro o pelo. Pero cando lavas con xabón de pastilla, bótase a pastilla polo pelo ou pastilla na mão e depois polo... Bueno, é unha boa pregunta, porque realmente... A pregunta é buenísima, a pregunta Buenísima, espectacular. Roberto. No, que o notei nuevo a facela. Eu mismo estaba notando que era unha pregunta... A ver, Roberto. Non esperaba menos. Pero mira, realmente o Oh, xabón... e esa foto? ¡Ay, Roberto, esti! No me... No. Roberto, esti. É que, É non hai, Roberto, pero eh. que non hai nin 15 días, desto. Dende logo. Que guapo. No, sí que son eu, Sí, pareces. Pero hai moitos anos, Non tantos. No, isto foi unha vez, no Quen anda aí o pon aí abaixo, Sí. que me puñeron unha, bueno, sí, Ah. unha prótese, unha peluca. Ah, pois é unha prótese bastante boa, Sí, porque aparte non isto- se nota. Pensei que era o teu pelo, Pódenche poñer a raya do outro lado, se queres. Ah, sí? Sí, eliges Bueno, tú, agora fan unhas cousas boísimas, Sí, O pero sea, que ves- non se nota nada. Pero a min quedame Eu malo. levei peluca e non... Sí, Pero eu, a min canto máis pelo levo, peor. Por qué? Sí, noto é que eu. ti estás guapo así, Ves? De verdade. Eso tamén estaba dicindo, De sí. verdade. Bueno, Eso é verdade. Eu tiña un irmán que non tiña pelo, era guapísimo. no, pero para ir sin nada de pelo, Mon, iba a dicir eu, para ir sin nada de pelo, tens que ser moi guapo, Home, por eso. Non tes que ter... No, a ver, Dudábalo. porque si Sí, tes pelo, dudábalo. a ver, si tes pelo vas tapando, pero si non tes pelo tens No, que ser moi o que guapo. hai que ter é unha cabeza bonita. É máis importante, é verdade. Pero a cabeza pode ser operar? No, é dicir, No, podes que modificar a pero cabeza. unha persoa que non ten pelo cunha cabeza bonita é guapa. Quédalle Si a ben. cabeza é bonita. Claro, a cabeza é moi Se bonita. ten como un ovo É para un lado, para un importante. outro, claro. A cabeza é importante. Pero Eh, en xeral non que é o máis importante para o cuidado do pelo? O máis importante o cepillo e o secado. O cepillo, porque o cepillo. Porque o cepillo limpia o pelo, oxixena o cuero cabelludo, lava o pelo, Ei, compra- airea o pelo. E o secado... Que pasa por aquí? Ei, compralo, onde se venden os cepillos? Onde? Pois mira, nun sitio que se chama droguería, Pero Roberto. eu teño medo que o cepillo mo leve o pelo. Non ten que levar e os que caen, que caian. E logo un bo masaxiño. Vamos co pelo. A ver, Atende a movida, atende a movida. Van a entrar 4 persoas. Sí. Un leva peluca, os outros non. Pero é tan boa peluca como a que ti tiñas en... Silencio do que manda- público porque ao mellor ven a aparecer unha Sabedeo. persona que estaba calva cun pelazo criminal agora. O público sábeo. O público sabe. Ponte aquí un pouco máis longe, porque se estás Perdón, moi eso cerca. estou nerviosa. Van a entrar 4 personas. Solo unha leva peluca. Pero vamos a ver, eu podo me acercar? No, Ah, claro. pero desde aquí. No, Pero porque... pola actitud. Ah, sí, claro. O sea, como é unha actitud... Estás preparada? Non. A verdade. Están preparados? Sí, 4. Botaré un vistazo por si... Robert, podo ir contigo? Espera aí, que... No, quieta aí. No, no. Un pouco. Digo por si se nota moito ou non. Ah, claro. Sabedeo? Nada. Sí. Sí ou non? Sabedeo? Por favor. Bueno, por lo menos rímonos. xa Vamos a estás ver. aquí. 4 persoas, unha ten peluca. Ollo que as apariencias se engañan. Claro. Porque podemos tamén coller unha persona e cambiarlle a raya de lado. E eso parece que é unha peluca. Xa, eso é verdade. Cuidado con eso. Eso Vale. Veña, que entren os 4. Que tal? No se nota nada. ¿Qué tal? Un trabajo ¿Qué guau. tal? ¿Qué tal? Qué bien, qué bonito esto. Espectacular. ¿Sodes familia? No, no, son personas
completamente desconocidos entre E que les parecense, Non digas nada de momento. Ah, vale. Pues, Non digas nada. O sea, non podo falar, non me podo de momento acercar. non podo dicir nada. Ah, vale. Entón, Que tal? Moi boas tardes a todos. Recordo que che dixen, que isto pode ter truco, Vale. Temos o aparato por aí. opa. Bueno, de verdad, o sea, ¿pero qué es esto? ¡Qué divertido! ¡Es divertido! ¡Ay, Robert! Me meo. Home, se tiña que ter unha gracia, non? A persoa que ti creas. Pero vamos a ver, Roberto, ti pensas que este aparato... Porque aí vexo moito pelo, O mellor a peluca non se move. Ti pensas que eu prometo che que a que peluca sai voando. Vale. E cantos hacer... O sea, podo Bueno, cometer algún primeiro fallo? dalle ao que creas que non é peluca. Para eliminar un, venga, para eliminar un. Que creas que non é peluca. Que non é. Tan, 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 tan. Así vamos eliminando. ¿Qué tal? ¿Qué tal? No. Procede. Pero dalle fuerte. Perfecto, non é peluca. Pode marchar, por favor. Perdón, Por ali. ¿Qué tal? Teño que seguir, ¿no? Ajá. Elimina outro. Elimino a Isto é outro. un xogo emocionante, Ti tes moi bo pelo, Sí, pero o teu... Ti ríes moito. Que che fai rir tanto? Non tes micrófono, non podes falar. Pois ala! Moi ben, este tampouco, Está emocionante. ¡Emocionantísimo! Está moi emocionante. ¿Estás Me seguro? voy a comprar uno de estos. Me encanta. Imagínate que ¡Esto es buenísimo! Cuidado. ¡Ay, el micro! A ver, Imagínate que salta a sorpresa. No, ahora da yo que tiña peluca, según ti. según eu, Según ti. xa podo facelo? Sí. A quen crees que sí ten peluca? Vostede ten peluca? No. Ti. Pues no lo Estaba esperaba, moi ben elixido. Estás máis guapo así, Máis guapo así. Pero é que está moito máis guapa así. Sí. Claro, porque é máis natural. Claro, a xente que está sin pelo está mellor sin pelo que con Claro pelo. que sí, eu penso que sí. O pelo é importante cuidalo, Pero pero... atención, porque pode Non, a ver... Cuidado, Ah, pode haber sorpresa. Eso non me lo esperaba, Pode haber sorpresa. Eu penso que non. Dispara. Pode haber sorpresa. Vamos, Patri. Eu penso... No, no, dispara, dispara. Ah, vale, pero eu digo... No, dispara. Eu digo... Ai, por favor. Madre mía, vale. menudo pelo bueno, Aquí hay que saltar o bigote. ¿Alguien tiene peluca? Peluca regalamos, Oye, muy bien. Me ha encantado esto. ¿Me lo regalos? Para ti. ¿Me lo regalos? Llévalo para casa. Bye, ¡Patricia bye, Pérez! bye, bye. ¡Oh, qué guay! Vai a encantar ao invitado empanada, Pon saloira. Saldoira. De que? Buah, brutal, No, vou chamar ao invitado. Está preparado, veciños? Hai que darlle un aplauso espectacular, Hai que darlle un aplauso cando saia aí. Xa é unha honra, Un gusto ter a un tipo tan grande, un artista con tanto talento. Hoxe ven a pintar a mona a Land Rover, o grandísimo Rodrigo Cueva! Have you ever seen a rain? I wanna know. Have you ever seen a rain? Coming down someday. Claro, non sabía nada. Xa decía eu. Ah. Que facedes aquí? Ai, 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 ai. Claro, que él non ai. sabía nada. Él non sabía nada que estaban aquí.
Os veciños del. No, xa decía eu, porque antes pareceume ver pola tele a cara da filla de María de Carrizáns, dixen eu, anda por aí María de Carrizáns. Esta xente, Rodrigo... Mira, Rodrigo, Ah, non está, bueno, pois esta mandei xente esta. de onde... Pero bueno... De onde é? De onde é esta xente? Eu que sei, non os coñezo de nada. Non sabía nada, pero dicho ahora ao principio. Non sei quen son. Como está? De onde son esta xente? Eu que sei, non os coñezo de nada. Como se chama a parroquia? É parroquia? Estos son de a parroquia de Balonjo, da Parroquia parroquia de de Balonjo. Aguas Santas. Son a Lama. Da parroquia da Escuadra. Cotobade. Ceredo Cotobade. É mitade, mitade. Da parroquia de Liñares. Liñares é parroquia, non? Xesta, eso, xesta. Porque, pero tú en que aldea vivías? Eu viví en varias. Ah, fuiste en varias aldeas. Eu vivíache primeiro no Trebello, no Rijeiro, perdón, que os de Trebello tamén temos un pouco de dependencias do Rijeiro do Trebello. Pero tú eres do Oviedo, como chegache aí? Eu que sei, mira que guapos. Wow. Eso onde é? Iso é no Palacio da Cultura de Pontevedra, que me viñeron a ver o ano pasado, E non? canto tempo estuveche ali? 7 anos ali. Sí. E tiñes animales? Tiña animais, tiña unhas ovellas que deixoume lidio as fincas para... Sí. E non lle cobrabas as fincas para as ovellas? Sí que lle daba clase de acordeón. No, pero bueno, cobraba eu a él. Ainda lle cobraba eu a él. Oye, pois mira, ainda sin falar con eles, nada máis que me acerquei para falar... E eu traballei para Dani no Chiringuito do Río. En verán estuvo no quiosco da Praia Fluvial da Lama, traballando tamén. Traballando de camareiro? Sí. Un desastre, claro. Sí. E aprendín a tocar a pandeireta con aquelas dúas mulleres. Cales? Con Lupe, con Erundina. Que tal? E tocábamos ali no Peso, e despois vivín en Barbeira de Riba con aquela xente da lá. E iba a dar clase ao Seixido tamén. Aí, miña nai. Tu mira a cara de felicidade que teñen de verte. Bueno, pois... Quedaron enamoradas de ti. Sí, e eu deles. Elas... Ai, mira, ves Rosa, que teñen micrófono. Home, porque eles son... Sabes por qué? Que? Porque queríamos que fixeras na mesa algo con elas. Ah, sí, oh? Sí, vide Bella. comigo, Alexandre, Hicimos. por aquí. Vide comigo por aquí. Imos comer. Vouche coller un plátano. Que toca a pandeireta? Eu non. E tes pandeireta? Eu Onde non temos trouxe. pandeireta? Sí, sí. Aí tedelas ali. Ostras, xa dos nervios viñeron siga a pandeireta. Eu vouche comer un plátano que teño un maxón de azúcar, ahora mismo, Sí. de tantas emocións. Que tal? Pero enseñaron chelas a ti ou ti a ela? No, aprendimos xuntos, non? Bueno, ti enseñabas, pero eu aprendí. Sí. Eu aprendí. E a tocar o órgano en xesta. E a tocar o órgano. O noso profesor era Sandre. E a bailar. Sí, de Ainda vai, Sí, sí. E dai para onde marchache, Rodrigo? Dai marchei para Asturias. Volvín á terra. Canto hai que marchache? 10 anos. Wow, e bótalo de menos, claro. 10 anos, madre del alma. Sí, voto de menos, sí, claro. Moito. E nos aquí. Ainda vou de vez en cuando. Pouco, pero... Sí. Pero sí, volvo. De vez en cando voy. Sí, sí, sí. Cando falei con eles, bueno, víasellas nas caras o que che queren, e dicir, é que é un amor, é tan cariñoso, e dixen eu, primeiro que lle vou preguntar é como faz, porque eu sempre que te vexo nunha entrevista ou nun programa ou nun concierto, sempre estás sorrindo, sempre parece que estás feliz. Será a miña cara de nervioso. Bueno, é unha explicación, podría ser, No, porque a mí me gusta estar ben, estar feliz. Teño moita sorte, teño moita xente boa ao redor. Sí. Non se te olvidou o galego nada, No. Nada. Mandadelle algo. Veña, imos mandar unha. Calquera cousa, Calquera cousa que está unha mesa. Hai pandeireta para Rodrigo. Non tocamos así, senón co prato. Que máis dá? Bota todo isto por aí. Queremos tocar a muñeira de Pijarzos. Veña, A muñeira de muñeira? Pijar. De Pijarzos. Pijarzos é da parroquia de Sesta. No Concello da Lama. Nos Nos alá temos un veciño teu. Sí. É o xenro de miña irmán. Que?
Veciño meu de Xove. Si es de Pegarzos. Bueno, súa nai é de Xove. Súa nai é de Xove. Sí, e Isabel? Isabel Guerreiro. Esa para Rodrigo. A veña. E hai unha muñeira ali que é esta, muñeira de Como é a de Pigarzos. Pigarzos? Pigarzos. Mira, Viva como vivió. Unas mozas como rosas y los mozos tan alejantes. Sí, veña. Viva, Pigarciños, viva como vivía de antes. Unhas modas como rosas, un outro tan alejantes. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la. Ella me toca la lata, ella toca los ladrones, ella me toca la lata, un poquillo de avión. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la. As estrelas corren, corren, corren unha carreiriña, tamén corren os amores da túa man para a miña. Ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la. Vámonos, mozo. Vai estar e non vai outra, vai estar e non vai outra, para cantar non podo, para cantar estou rouca. Ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la. ¡Qué maravilla! Que ben. Wow, qué bonita. Non esquecín, Rodrigo son dulces como caramelos. Yo como soy tan amarga, yo por un Rodrigo muero. Ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. ¡Bravo! Bravo. E tú cando estabas ali que xa lle metías a electrónica, xa manexabas en todo tipo de música que despois fuche facendo? Bueno, non tanto, pero sí, se empezaba, sí. O sea, tú empezaste pola tradicional e fuche indo ao teu xeito. Empezábamos facendo as... Bueno, empecé a tocar a pandireta ali na Lama, en Antas. Ibas comigo a clase. Sí. E despois, bueno, facíamos festas, e gustábanos a electrónica, facíamos unhas festas ali, acordadesvos, naquel patio, miña nai, non se pode contar. Ah, mira, sí. Eso é na cociña de Portela, ¿no? Eso é na cociña de Portela. Que Portela era un home, un veciño que era moi amigo noso, que lle gustaba moito a festa, pero el non bebía, lle gustaba moitísimo a festa, dábamos clase al lado na taberna, esa de taberna, de Helio, Alano Peso, mira que reloj máis guapo, de Helio que tamén morreu xa, míranos, que noviños. Despois facíamos a festa na casa de Portela, na cociña, que tiña unha cociña bella, preciosa, que se cadra ainda estará. Unha cociña bella, preciosa, cun banco de pedra así moi grande. El sempre decía, ali nesa esquina do banco fixeronme a min. Que bueno. Pero tú cando ves... Tú cando chegas aí dende Asturias, dende Oviedo, tú xa tiñas aldea en Asturias ou descubriches a aldea aquí? Bueno, tiña a aldea da miña abuela que é no norte de León, na montaña de León. Pero bueno, non vivía ali, nada máis que iba de vez en cando. Pero sí que era onde tiña eu relación coa... E agora onde vives, Rodrigo? E ahora vivo nunha aldea en Piloña, en Asturias. Claro, Piloña, claro. E nada, e aí facíamos, mira que festas facíamos. Oye, pois moitas gracias ás 4, Lucía, Rosa, María, Javi, moitas aplausos. Poder volver ao seu sitio, se queren. Moitas gracias. Vente por aquí, Rodrigo. Vente por aquí. Vengo para acá. Que che vou presentar a verdadeira estrela deste programa, que non outra que... Eva Iglesia!
E tú bailar, sabes? Home, Porque e logo. estudiaxe danza... Como se di? Danza O que non sabe contemporánea. bailar non sabe tocar, Como danza contemporánea? Será baile galego? Será baile No, eu galego. creo que estudiou máis, non? Bueno, tamén iba un pouco, pero pouco. Iso máis... Sabe bailar ben, ou non? O punto. Galego? Sí. Ah, tú tamén sabes o que? Sí, hombre. Home, que queres, facer unha Todo o proba? mundo de pequeno foi a baile. Ou a baile ou a jaita. Eu non, porque era de maricones, entón non iba. Sí, é verdade, dicía. É verdade. Claro. Na miña, Entón non eu iba. cando era pequeno dicía, non? Que eu tiña máis razones para ir, porque sí que era maricón, pero como non quería recoñecer, pois non iba para eso. No, que a ver, eu tiña 54 anos, na miña época no colegio Tamén. insultabas e facíaselles bullying aos que Dios. iban bailar, Ah, a pois na miña época non, Sí, De feito, no home, meu sí, grupo... había, Porque sí. ti es moi noviña. Máis Sí, nova, son unha claro. yogurina. Sentadas por aquí. Ah, pensei que íbamos a bailar. Non sabe nin el o que vamos facer. Vamos presentar e vamos falar do novo disco de Rodrigo Uepa. Cuevas. Manual de belleza. Isto sí que é un manual de belleza. Mira, miña Encántame o nai. título, encántame o concepto da Verdad? belleza. Viste? A min tamén, por eso o fixen. Mira que guapos. Ese é a Si portada eso de- non é belleza, Pero está descayolado. sí. Pero que é este? Espera. Pero escayolados de verdad. Home, claro que sí. Con escayola. Con escayola de la buena. A min que me escallolen a 4 patas. Pero serás... Pero vamos a ver, pero é vendaje ou levas... O sea, No, levas... no, é escayola. Aí non hai trampa ni cartón, mira. E despois como vos lo quitaron? Cortando. Cortando, sí. E levamos moito tempo o proceso para todo? 2 horas e media, 3. É que eu non sei ni onde... Ah, tú estás sentado na... Bueno, fora moi polémica tamén a túa portada. Fora a anterior. Cal fora a portada que salías dibujado? Co Piticlín. Esa. Sí. Esa é o disco anterior? No, pero polémica... Bueno, No, polémica, no. a ver, polémica tampouco era tan No. grande, non sei. Saleu co piticlín. Sí. Sí, mira. Esta, mira. A ver, é unha pintura, É un unha óleo, pintura. pero non sei se lle Nunca- mandou unha foto ao pintor ou... Mandei ya, evidentemente. Eu vexo preciosa, Eu as cousas sempre as fago de verdade. Ou intento. Mandaxe unha foto. Claro. E logo, como imos facer? Mandei unha foto e dixenlle, sé generoso. Este manual de romería. Entón, claro, antes cando vivías ali na aldea na Lamei, tiñas animais, agora non tes animais. Sí, bueno, poucos. Agora teño 2 burras nada máis. Pero daquela sí, Daquela, Lidio, tiñamos porcos, ovellas, cabras, pavos, jaliñas de Guinea. Sabes que as galiñas agora hai que apuntalas, no censo. Bueno, En Asturias tamén hai eso. non sei de que me falas. Que iso do censo? Que iso do censo? Non hai un censo. Bueno, un censo. Eu non hai teño jaliñas. Pero hai que apuntar as galiñas. Eu non teño censo. No, tú tens que apuntar as... Isto é sí ou non? Ah, pois entón... Ostras, dixeron sí. Tens que ir bautizalas e despois xa che dan o DNI pa a jaliña. No, pero si hai que facer eso, entón non teño. Aí está, por esa xente dixo así, sí. Fálame do disco. Manuel de disco- Belleza. O disco é o mellor disco que podes botarte a cara, hoxe en día. Rodrigo con Rodrigo. parte tradicional. Non tan tradicional, a verdade. Hai... Sale Masiel, Como sale Maciel? canta Masiel con mi hijo, canta bueno. Ana Belén, canta La Mala Rodríguez, canta Nuno de Grande Amore, canta Mapi Quintana, canta Carlos Fernández, cantan os Pansenfrón, que máis? Cantan as Tartarrelena, canta moitísima xente. E vas a arrancar a xira, imagina. Sí. Tes data de aquí, de Galicia, oña non? Arranco a xira en Avilés, o 24, que xa están agotadas, pero teño tamén o 25. E na Coruña non está na Coruña? E despois está na Coruña o día 30 de abril. 30 de abril na Coruña. Na Coruña, 30 de abril. É a única data en Galicia. É a única data en Galicia. Comprade as entradas que xa están á venta en rodrigocovas.sexy. Ah, me encanta. O sea, rodrigocuevas.sexy. Sí. Que bueno.
E compradias... Onde está a miña cámara? Compradias... Non me mareedes, compradias pertiño do escenario, porque o que está máis perto do escenario é o que me vai oler. Perdón, Oler. como ler? Bueno, porque... Acaba iso, tens que acabar, non podes deixalo así. Bueno, porque ti cando estás perto de alguén é cando... Sí, ules. Cando cheiras. que Cando sería cheiras. cando cheiras. Exactamente. E que cheiras? De alguma maneira especial? Non te cheirei especial cando chegaches? A mí non, No. Bueno, porque será o día. Teño días tamén, Non te cheiro Cheira, como a churrasco. A churrasco do bo, Cheira? Inda terniño, así, crudo. Non sei se me está vacilando. Me encanta a chaqueta, Así. Gracias. 30 de abril, na Coruña. Sí. Estaremos. Eu vou, seguro. Ves? Seguro, con total seguridade. Iso é sábado ou domingo? No... Como xoves? Xoves non podes, Robert. Non me fastidies. Non Pero como podes. vas un xoves? É xoves? É xoves, sí. O 30 de abril é xoves. E como puxen un xoves? No, pois ese día... Porque o día seguinte é festivo, non traballaste. Por que? Ah, 1 de maio. 1 de Yo era maio traballador. é venres. Entón ti non sei por que non traballas, pero non traballas. Espera. 1 de maio é venres. O 30 de abril é xoves e hai Land Rover. E hai programa. Pois Pero é vamos a pedir permiso á Televisión de Galicia a ver se podemos facer o programa o miércoles para ir o jueves a velo. Sí ou A non? ver, Sí, home, sí. Tamén tú, cando Eva quite un disco que o sacarás algún día. cando eu quite un disco, estás invitado a vir ao meu Tú pensas que concierto. sacarás un disco un No. día? Como que non? Home, non, en serio. Pa que vou sacar un disco? Pero que sería unha pérdida unha persona que canta tan ben como a ti. Se non saca un disco, Xa. os cantantes... Pero un teñen que disco. Terei que sacar un disco, por qué no? un single. Puedes sacar unha cinta, Un single, un single. un single, tamén. Bueno, porque agora a xente non saca disco, saca un tema ahora, un tema Unha despois. peza, outra peza. Bueno, pero Un adianto, pero se fas un disco, tú contas unha historia un sinxelo. dentro do disco. Podesme apadriñar. Podo che apadriñar. Lévote de... De que? De pandereteira? Non, de... Como se di? De telonera? De telonera. Venga. Pero fai un disco de colaboracións. Como de colaboración? Claro, pois, unha canción con Rodrigo Cuevas, unha canción con Lito da Panorama, unha canción Exacto. Con Pili Pampín. con Pili Pampín, Outra canción. con Grande Amore, Grande outra Amore. canción con Bayuca, que é outro fenómeno da naturaleza. Outro. Anda que non tendes aquí en Galicia. Eu vinte con Bayuca unha vez, Por supuesto. na Coruña, Sí. espectacular, moi Sí. recomendable. Sí, sí, sí. Estuvo aquí tamén. Dicía cheo da beleza antes, Sí. porque eu nas entrevistas que che vi, tú defendes moito a beleza como beleza, como bonito, Como algo guapos. que non se debe agachar, como algo que Exacto. se ten que mostrar. Como guapos que No, somos, como imos, guapos que somos. imos guapos, porque no guapo non hai que ser, hai que ir tamén, Como ir? É verdade, eso dicías antes moita xente maior, dicir, vai moi guapo. Vai. Claro, non dicían Ah, é vai guapo, moi dicían guapo, ya. Vai. vai moi guapo. Hai, María Esther, sabes que me dixo unha vez? Que eu iba de verde, díxome, si estás así de verde, como estarás de maduro? Que che dixo? Ela. María Esther. Pero que sinvergüenza. Esa frase quedei con ela. Sí. É a mellor frase para definir a belleza. Si estás así de verde, como estarás de maduro? Eso é precioso. É precioso. Eu, dá gusto que esteñas aquí, porque eu creo que moi pouca xente, a miña que Asturias e Galicia é Primos hermanos. casi, pero eu creo que pouca xente como a ti foi capaz de facer que sella o mismo. De facer que? Que sella a mesma cousa. Bueno, a mesma cousa non, pero... Pero na túa boca, o Parece galego o é mesmo. como asturiano, o asturiano é como galego, a maneira de cantar, a tradición, o das pandeiretas, todo isto. É como se fora asturiano, pero é como se fora galego. É como se fora un arrieiro que andivo por Asturias e Galicia. E a música asturiana tradicional como está? Porque a galega, ahora mismo, non. Está Hai moi moita ben. xente facendo Sí. música A galega, moi guai. cuidadiño, E en Asturias, En Asturias tamén, non tanto, porque claro, aquí sodes moi grandes, aquí tendes de todo moito. Aquí hai xente. Ali temos menos, somos menos. aquí salen grupos agora brutales. Brutales. Aquí E salen cantando en grupos, galego. Cantando en galego, e de todos os xéneros, non solamente tradicional. Claro, de claro. xente de De urbana, de Porque ali rock. falase bable ou Falase asturiano, sí. Falase galego tamén na raya. Falase asturiano. É máis correcto decir asturiano que bable. Así, vale. Sí.
Porque bable agora mismo Porque é un bable pouco que é? despectivo. Bable que é? Sí? Sí. Ah, non sabía. É como un pouco despectivo. Para mí era como unha lingua. No, vale. A lingua é o asturiano, como o galego é o Non gallego. sabía, nin idea. Sí. O que pasa que, claro, nós non tivemos a sorte, non temos os mesmos dereitos que os galegos, non temos os mesmos dereitos que das outras comunidades, e non temos a sorte de que sexa oficial, a xente non está escolarizada na súa lengua, a xente non está alfabetizada na súa lingua natal, e bueno, pois ao final... Pois a verdade que nós temos unha sorte tremenda con isto. A verdade que sí, tenes unha sorte. Pola música, pola educación... Pero... Aí, cuidado. Non é que baixar a guardia, No. Porque os datos son moi malos tamén po galego, Sí, sí, Inda así. pero temos a sorte que hai moita xente que se está expresando de forma artística. Sí. E de todas maneiras. E o que teñen que facer é os mellores cantantes, os mellores escritores, os mellores guionistas teñen que facer cousas en galego. E en asturiano, claro. Porque o que necesitamos é produción de moita calidade. Teñen que facer nos idiomas que queiran, pero en galego tamén. Tamén, exactamente. Tú que non sei en que nos vas cantar. Vou vos cantar unha canción en asturiano. E que dixeronme pola tarde? Vai vir, pero non, vai cantar solo ca guitarra. Non, pero que tal, pois non sei que. Ao mellor canta ca banda. Non, porque tendes unha banda maravillosa. A mí me faría moita ilusión. Home. Non? Para mí Rodrigo canta moi bonito. A maneira de... Bueno, eu non entendo, pero a maneira que tes ti de cantar é moi bonito. E a vosa banda, de repente, me dixeron que tiñan a canción preparada e eu dixen, pois, pala, que vou. Son moi guiadiños, eles. Son moi guiadiños, sí. E que nos vas cantar? O xardinero? El xardinero. El xardinero. Sí. Xardinero. E que eu tengo un xardinero. Como? Sí. Que vas ter un xardinero? Sí, non me cobra. En especies. Ese sería un gran título. Tengo un xardinero que non me cobra. Exactamente. Ese sería bueno. Mira, podía haberlo dicho en la canción, la verdad. É un luxo. Queres que cha cante? Sí. Queres que vou la Vou cante? escoitarte aquí, para vos igual na casa, Veña. o público, para os teus veciños que están Os aquí, meus no veciños plató, que e viñeron a veciñas. verte, todos os teus veciños, todas as túas veciñas. Cando caigas, ven por aquí. Veña.